Comeza a exposición pública do anteproxecto para a reforma, mellora e ampliación da piscina municipal de Campolongo. A Xunta de Goberno local aprobou hoxe o estudo de viabilidade para sacar o concurso a reforma e xestión do centro. Por diante queda un mes para que os interesados poidan coñecer este proxecto que conta cun orzamento de 3.067.000 euros. A reforma da piscina será total. As piscinas tamén se renovan integralmente, de todo. Eu creo que dos servizos deportivos os únicos que quedan no sitio son a piscina, claro, porque quedan no sitio. Pero tamén aquí, tanto o jacuzzi como a sauna como o baño de vapor quedan no mesmo sitio, pero renóvanse completamente, vale? O único que mantemos é o espazo. E despois das piscinas, cámbiaselle o teito, a zona das piscinas, tanto a piscina así máis lúdica como a piscina de competición, e ademais cámbianse todos os pisos e todos os paramentos verticais, tanto dos vasos, que quedan construídos novos, como das praias que teñen arredor. Un espazo que contará con 5 novas salas para actividades. Os principais problemas que teñen agora mesmo a piscina é que as salas son prácticamente para un uso moi concreto. Pois a sala de squash, pois solo para squash, ou a sala de tal, solo para unha actividade. En cambio agora van ser moito máis versátiles, son espazos abertos que, modificando o mobiliario, poden dedicarse a un uso ou a outro, vale? Co cal, agardamos que, a partir de agora, despois de 20 e tantos anos, pues, teña unha vida útil para as actividades deportivas que se vayan poñendo de moda, pues moito máis fácil de adaptarse a esas novas realidades. O Concello de Pontevedra agarda poder licitar canto antes estes traballos para así dar resposta ás demandas deportivas da cidadanía cunha ampla oferta e instalacións versátiles.